O marisqueo da Guiño continúa pechado pola presenza de toxina, pero os profesionais sí que puderon ir á Navalla esta semana. Hoxe foi tamén día de percebe e comercializáronse 336 kilos a unha media de 23,6 euros. A lonxa de Aguiño recuperou a actividade logo de case 2 semanas sen apenas comercializacións. O marisqueo segue pechado pola presenza de toxina, pero os profesionais sí que puderon traballar á Navalla logo de que as análises realizadas polo Intecmar, o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, abriran esta opción. Venres a partir das 9 chegou-nos o aviso do Intermar de que a Navalla podíanos exercer actividade. O venres non fomos porque era o tempo moi enriba, ás 9 non estaba nadie avisado, pero bueno, este luns, ao principio de semana, sí que xa fomos. Fomos o luns martes, os tamén veñen, e bueno, en principio a Navalla podes extraer con todas as garantías, e agora estamos á espera da analítica da mesa. En concreto foron onte, colleron unha mostra para os resultados no control do medio marino que o afagan e a ver se dá negativo para poder exercer actividade. Estamos á espera da analítica de onte. Na xornada de hoxe comercializáronse 124 kilos de navalla, recurso ao que estes días Estuvemos indo case a totalidade de recolectores e recolectores, estuvemos indo casi todos, pero bueno, os mércores, como hubo actividade extractiva de percebe, fomos á zona de Espiñarido, repartímonos. Os foron menos, os irían alrededor de entre 10 e 15, onte irían os 30 ou 30 e algo. E, bueno, a ver se como dá o resultado da toxina e a ver se podemos empezar todos, tanto os da Ameixa, Navalla e percebe. Hoxe o seu prezo máis elevado foi de 19,23 euros o kilo e o medio estivo nos 16,40, cifras algo inferiores as rexistradas a comezos de semana. Cando pasa isto sempre a pouca que hai sempre vale. Estes días a Navalla chegou aos casi 30 euros, a millor, foi a 27, e, bueno, quedando máis barata, rondando os 14. O precio é moi bo, e, bueno, a ver o percebe tamén, que fomos os, a ver como o precio como resulta. O percebe foron hoxe case 70 percebeiros e extraeron 336 kilos que saíron esta tarde á venda. Tamén fomos máis, a non haber a mês, hai aquí á espera da subasta 336 kilos de percebe, e claro, hai xente que, bueno, que prefere ir ao percebe e non ten outra alternativa, ou a Navalla os que o temos, ou senón ir ao percebe, a mês estando vedada, e 336 kilos é a espera de subasta. Esperemos que os precios sean bons, porque só vamos a exercer actividade este día solo, este mércores, para regular o produto, máis para intentar, bueno, abastecer o mercado, pero non tampouco traballar sempre oferta e demanda. O prezo máximo que alcanzou o percebe foi de 65 euros o kilo, mentres que o mínimo rondou os 6,5 euros, quedando unha media de 23,64. Leriz apunta que estes episodios de toxina están a afectar de forma notable aos profesionais. É un proceso natural, e, bueno, ben motivado polos afloramentos, polo cambio de agua, sube para arriba, e, bueno, é un proceso natural e hai que asumilo. Ocasiona-nos pérdidas aos mariscadores, porque, claro, córtanos en seco de ir ao mar, e incluso hai veces que temos a actividade o marisco vendido e ven de volta, pero, bueno, é un proceso que raro é o ano que non pasa, e este ano, bueno, ven con forza, e a batea xa leva máis de 15 días cerrado todo, a Ameixa tamén, e a Navalla, bueno, esta semana fomos para ver que pasa, se non volven a cerrar, se vai a menos, eso depende, bueno, do Intecmar. Agora están á espera dos resultados das análises realizadas polo Intecmar, xa que son precisos 2 negativos seguidos para reabrir o marisqueo.